Bueno, teño que preguntar por Yolanda Díaz, supoño que agardaba esa pregunta, ¿ou non? Que queres que che diga bueno, Yolanda Díaz? Non, vamos a ver, son coñecidas as súas diferenzas nesta mesa. Non son diferenzas, Yolanda Díaz tivo comigo un comportamento ingrato, insolidario e en determinados momentos desleal, así de claro. Pero pode concretar máis, en que asunto concreto? Parece che pouca concreción. Ti crees que ti podes ter moitas oportunidades de que teñas neste plató unha persona que seña portavoz dun grupo parlamentario e que unha persona a que ela apoiou, que diga cousas tan claras como as que acabo de decir, sin ninguna animadversión e, ademais, sin mesturalo coa política, porque pode unha persona así, en cambio, no traballo político, ser un excelente a xente político. Pero entón foi unha deslealdade persoal, digamos, porque estamos vendo aí unha foto na que, supoño, antes de que acontecera nada deso. Sin a Nova, Esquerda Unida non teria entrado nas mareas municipais, porque fomos nós quen tiramos dese carro, cuidado. E así sucesivamente, polo tanto, a veces a froita non é máis que a cobertura da semente. E se ti non a papas, que eso somos os depredadores humanos, a froita a función que ten, que cae da árbore, cando está máis que madura, apodrece e o que dá lugar a semente. O mellor, a que tiña que apodrecer para que xerminase a semente do que hoxe é En Marea. Quen vaya presidir un goberno ten que ter unha maioría, ainda que sexa plural, parlamentaria, suficiente ampla, forte e cohesionada, ten que ter unha equipa que funcione como unha equipa de verdad, e ten que ter unhas enerxías que non teño. Non, vouche contestar. Non estamos conseguindo moito neste punto concreto. Non, porque a min, como dices, ois, bótate por ese barranco, non o consigues. Ah, o compara, máis ou menos, é unha comparanza. Claro, claro, claro. Ou ti que te crees. A ver, salta, que tal? Hai agua e xa non sei, pero hai uns cons que dá gusto, vas voar de maravilla. Non, é necesario que aos cidadáns galegos, a partir do 26 de xuño, vexan que En Marea se amplía, se democratiza, se diversifica, que entran máis contingentes de todo o que é a maioría social galega, e que, ademais, que lles vai dicir aos cidadáns, antes de decidir a quen se lles pide que voten, que se lles pide que voten. Falaba dos erros, que erros cometeu En Marea que non debería cometer agora, decía. Erros cometeu e, sobre todo, erros que seguiu cometendo durante estes meses. Por exemplo, que En Marea, ao final, non aceptase ou non decidise a ferramenta técnico-xurídica dun partido instrumental, que é un partido instrumental que non o sabe, é moi fácil decir, é un partido instrumental, isto créase para inscribilo para efectos das eleccións, pasan as eleccións e acabouse, non existen para máis nada, pero, en cambio, blindaba que nos pudesen decir aquelo de que había candidatos e deputados que eran de forzas políticas e presentadas a nivel de Estado. Bueno, moi ben. Eso foi un problema. E foi un problema por qué? Porque había unha asimetría entre o funcionamento da coordinadora de En Marea e a realidade de En Marea. De maneira que isto houve determinados atrancos no funcionamento da coordinadora de En Marea que deron lugar a que decisións que tiña que tomar a coordinadora, que é órgano político, non se tomasen ou non se tomasen a tempo e acabasen sendo trasladadas ao grupo parlamentario que non tiña por que tomalas. E no grupo parlamentario preponderaban as posicións dos deputados e deputadas que eran membros de Podemos ou de Esquerda Unida e Izquierda Unida, Esquerda Unida neste caso. Bueno, ese é un defecto. Outro defecto, que cando había que tomar as decisións sobre estes temas e debía tomarlos unha asamblea, logrouse convocar unha asamblea de En Marea, tivo lugar o 15 de maio, non é por o 15M, pero cadrou así, porque é a data que podía ser, ali había 1000 persoas, pero a coordinadora non aceptou que se puidese someter a votación cosas como esas, ou como, por exemplo, someter a refrendo os cargos electos como candidatos para as eleccións de decembro, en vez de que repetisen automáticamente. Non era necesario facer unhas primarias.